De euros e, ademais, asumiu un convenio co laboratorio da universidade no que traballa a propia cónyuxe, esposa do señor Javier López de Viana. Son cuestións tan increíbles, tan difíciles de entender, que, dende logo, avergoñan a calquera. Nese contexto, AGE presentou unha proposición non de lei nesta comisión onde instaba ao goberno algo tan básico como a depurar responsabilidades. Mesmo o señor Balseiro, hoxe aquí presente, presentaba unha enmenda na que decía que, aleo textualmente, o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia unha vez se leve a definitivo o informe elaborado polo Tribunal de Contas sobre a fiscalización, se teñan en conta todas as súas recomendacións, adotando as medidas oportunas para resolvedas, incluído a depuración de responsabilidades políticas pertinentes. Ben, pois o informe é definitivo, o informe do Tribunal de Contas é definitivo, como non pode ser de outra maneira, se publicou no Boletín Oficial de Estado o 27 de Xaneiro a resolución do ditamen da Comisión Mixta para relacións co Tribunal de Contas, e aí, evidentemente, se elevaba a definitiva ese informe de fiscalización. Sin embargo, seguimos agardando a que se depuren esas responsabilidades as que instaba o señor Balseiro na súa enmenda. Pero, máis, o 25 de febreiro, en pleno, a propia conselleira, polo tanto, estará recollido en actas, asumiu o compromiso de depurar responsabilidades no momento en que esas cuestións recollidas no informe do Tribunal de Contas se levaran a definitivas. É algo tremendamente sorprendente. Pero as sorpresas non acaban aí. O 14 de abril, a través do Grupo da Esquerda Plural, recibimos do Congreso unha resposta, unha pregunta escrita, donde se nos dice, a podo facer constar a mesa, no que se nos dice que a dimisión do señor Lamas, que o señor Balseiro decía que xa...